Benvidas e benvidos a outro directo máis do Orgullo Galego, o que vai ser xa o último directo deste mes de xullo, e rematámolo tamén cun dos eventos máis importantes que hai neste mes de xullo, que é o Almadiña Rock, festival que se vai a celebrar a vindeira fin de semana, despois do Día da Patria Galega. E, como sabedes, pois vamos a falar un pouquiño pois do que o Armadiña, como cando naceu, un pouco os obxectivos, tamén a programación deste ano, non? Pero antes diso, lembrade que, como en todas as conversas, lembrar que temos todas subidas na canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify, así que nada, anímovos a entrar nestas plataformas e a poder ver un pouco todas estas conversas, porque a verdade é que son moi diversas, moi interesantes. Todos os días van tendo moitas visitas. Agora, bueno, pois o Twitch xa non é o que era, e a gran maioría das conversas pois xa se ven fora do directo, non? Entón, bueno, animarvos pois a poder velas, non? Tamén animarvos a estar pendente das nosas redes sociais, porque estes días subiremos pois contido relacionado co Día da Patria Galega, que será este xoves. E nada máis, vamos comezar con esta conversa. Temos connosco a Almudena e a Sara, que son da comisión organizadora do Armadiña Rock, e como digo sempre, se queredes facer algunha pregunta ou tedes algunha dúbida, suxestión ou o que for, podedes deixalo por aquí polo chat. Se hai algunha persoa que non estea registrada, pode registrarse porque menos un minuto está feito e podedes deixar a vosa pregunta. Nada máis, vamos a darlles paso. Moi boas. Hola, que tal? Hola. Hola, que tal? Nada, darvos, bueno, en primeiro lugar, darvos a benvida. Imagino que, bueno, non sei se é a vosa primeira vez por Twitch. Sí, por Twitch, sí. Sí. E nada, imagino que xa estades cos últimos preparativos, non? Estamos xa co ultimiño de todo. Nada, un pouco o que comentaba antes, non? Vamos falar un pouquiño, pois, alén do que é a programación que vai haber este fin de semana, que, bueno, a xente que nos estea a ver ou que xa nos está a escoitar fora do directo, que animo a asistir, a participar, non? A miña idea, pois, é facer un pouquiño un percorrido, non? Por Todo o que é o Armadiña, o que xira alrededor da Armadiña, porque non, bueno, non é algo, o sea, xa levades aí uns cuantos anos. Eu, de feito, lembro de ir a un concerto, a verdad que non sei que edición era, pero creo que era das primeiras, que actuaban Champurrada e algún grupo máis, que eu creo que era das primeiras. Lembro tamén de outro aí de Banda Baixotti, que, bueno, xa choveu tamén. Entón, aí a primeira pregunta que vos tiña é un pouco, pois eso, cando naceu o Armadiña Rock, non? Cando e como, e un poquiño, pois eso, que obxectivos tiña, non? Pois a ver, Armadiña naceu, o festival como tal, xa foi bastante, en 2010. Éramos nós aínda moi pequenas, de feito. Isto xurde pois dun equipo que era aquí a SD Combarro, que agora xa non existe. Agora está o Atlético Combarro, pero bueno, xa é desvinculado. E bueno, este equipo estaban aí a ver se ascendían a segunda regional, creo que era, e decían: "Bueno, vamos a facer unha festa, os xogadores e demais". Entón, decían de facer un festival de rock, eles querían facer festival de rock, festival de rock. Bueno, ao final non ascenderon, pero quixeron facer o festival. Empezaron con algo moi, moi, moi pequeniño. E de aí, pois iso, foi en 2010, e ao ano seguinte, como viron que iso gustaba, que a xente tal, empezouse, bueno, organizouse a asociación en 2011, e a partir de aí xa seguiu todo pa diante. E, bueno, o nome, de feito, o nome de Armadiña, ven deste equipo porque eles xogaban no campo de fútbol da Armada, que está aquí en Combarro. E de aí ven todo, de iso. E xa levamos 15 edicións. Así. 15, carai, xa son. Sí. E iso que, bueno, hubo aí o paro o ano pasado, que logo falaremos de eso tamén, non? Pero un pouco, quero dicir, porque aí, se non entendo mal, non? O que é a Armadiña naceu para facer bueno, estes concertos, non? Pero digamos que logo non, quero dicir, non se centrou exclusivamente niso, non? De feito, eu creo que quéreme sonar que hai incluso algunha actividade o que é fora destas datas. Sí, de feito, o sea, despois desvinculouse totalmente do que era o equipo de fútbol, que o equipo de fútbol tamén se desfixo, e Armadiña colleu un camiño como asociación que é cultural, medioambiental e deportiva tamén, claramente. E sí, facemos un montón de cousas durante o ano. A asociación, tiñamos ata fai pouco o Festival de Curtas, de curtometraxes, facemos pois cousas para os nenos, os maios, participamos no Entroido, actividades sempre en Samaín, Nadal, facemos de todo, todo o posible. Ao final, a asociación vive do festival, é o que hai. Entón, intentamos sempre, como este festival faise de balde para os veciños e para todos, pois que tamén todas estas actividades sexan como unha recompensa en todo iso. Porque ademais aí o Armadiña, o que iba a comentar agora, non? Que dicías ti que claro, un festival de balde, totalmente de balde, que quedan moi poucos esas características, non? Por diversas circunstancias, pois moitos festivais teñen que cobrar, non? Que tamén é unha decisión lexítima e lóxica, non? En moitos casos, pero no voso caso é un esforzo tamén moi grande porque estás mantendo unha programación de balde e tamén, bueno, agora mismo falaremos logo tamén nunhas datas nas que tamén hai moitas outras actividades por todo o país, non? Pero quero dicir, imagino que non sei se nalgún momento pois estivo a debate pois poder facer un festival pois de pago que vos puidera axudar un pouco máis ou a idea é mantelo sempre así, un festival 100% de balde. A ver, nós non barallamos esa posibilidade en ningún momento porque, bueno, a esencia do Armadiña, entre outras cousas, é que é de balde, poder desfrutar todos, bueno, básase no traballo do voluntariado membro da asociación e non nos gustaría de momento, non sabemos nun futuro, que a todo se pode chegar, nunca se sabe. Pero o que é polo momento procuraremos que siga sendo de balde porque iso para nós é a esencia do Armadiña. E hai moitos impedimentos, eh? Porque, de feito, hai as subvencións e cousas que non podemos optar por ser de balde. Claro, ostras. Sin embargo, igual debería ser o contrario, quero dicir, que cando máis estás arriscando, non? Máis igual, pois podría precisar axuda. Sí. Sempre pensábamos así, pero bueno. Xa. E tamén un pouco, eso, un pouco como foi o que é a evolución do festival, non? Porque eso, o que dicimos, foi dende programacións máis pequenas, non? Foi como indo a máis, non? Entón, un pouco, eso, como vedes vos, pois a evolución ao longo destes anos, non? Realmente, o festival deu un, por así dicilo, comezamos a notar un aumento notable da afluencia no ano 2016, que de feito ese ano fixemos un estudo de impacto económico, e bueno, como resultado saiu que se deixaban arredor de 1,5 millóns de euros na vila ao largo de todos os días do festival. E aí, eso, xa comezamos a notar unha notable afluencia de público, e despois realmente xa nos anos 2017, 2018, xa foi unha afluencia como máis masiva. En 2017, por exemplo, estiveron actuando Herdeiros da Cruz, Talco, Kitai, Defcon 2, e sí que son grupos con moito tirón, e sí que contribuíron moito tamén no 2018 coa Pegatina, con SES, estuveron tamén Amparanoia e Terbutalina, e sí que foi neses anos nos que dixemos que se notou moito a diferencia coas edicións anteriores que se viñan facendo. Sí, eu creo que aí en 2016, 2015, 2016 notouse o cambio, máis que nada tamén porque hubo unha colaboración, empezou a haber unha colaboración máis formal co que é o Concello de Poio a través da Festa do Mar. Entón aí, queiramos ou non, axudámonos mutuamente, a Armadiña a Festa do Mar e a Festa do Mar a nós. Entón aí, como di Sara, a partir de 2016 foi un brinco moi, moi grande. E como é a acollida do que é o festival na vila, non? Eso, tamén comentabades aí da repercusión económica, porque claro, non é só, digamos, os concertos, non? Sino que, bueno, eso, todo un traballo previo, toda a xente que vai, 600, 700 persoas que van, ao final é xente que, claro, que, bueno, que está na vila, que participa de actividades culturais, que tamén pois come, cea, etc. Entón, un pouco eso, como é a repercusión e como é a acollida? A verdad que estamos moi contentos con como nos acolle a xente de aquí, porque sabe que ao final nós non somos aquí unha asociación para facer un concerto e disfrutar dos 3 días. Nós tamén facemos cousas por a vila, facemos máis actividades, como falábamos antes. Entón, eles nos días, sobre todo dos festivais, aparecen un montón de voluntarios, aquí todos somos voluntarios, entón, eles axudan, ofrécense a axudar, o que sexa. Eles veñen aquí e din: "Que precisades? Que necesitades dúas mans, dúas mans máis", o que sexa. Entón, é xente que ademais, bueno, antes que era sempre en agosto, a xente sempre collíamos as vacacións para o Armadiña Rock, para axudar ao Armadiña Rock, todos os da vila. E, bueno, agora co este ano co cambio tivemos que facer aí algúns apaños nos traballos, pero bueno, que a verdad que notamos que os veciños están sempre con nós. Sempre pode haber algunha cousa que, bueno, é verdad que son concertos moi grandes, masividade de persoas e demais, que ao final, queiras ou non, non podes controlar a todo o mundo, pode haber certos problemas, é verdad. Pero eles enténdeno perfectamente. Todas as cousas que se puideron solucionar de poñer certos valados en certas zonas para que a xente non acceda ali porque está moi preto de certas casas. Todo o que puidemos controlar e botar unha man sempre o fixemos, e eles sábeno perfectamente e sempre o notamos, vaya. E imagino que eso, o que comentabades antes, non? O impacto económico na vila ten que ser moi grande, especialmente nesas edicións que foron grupos tan importantes, non? Sí, de feito, bueno, en 2019 foi tremendo. A verdade é que sí que nunca pensamos ter que chegar a esta situación, pero houbo un momento que tivemos que dicir: "Por favor, non collo máis xente, xa non en Combarro, senón en Poio, en xeral non collo máis xente, non hai máis aforo". Na acampada, a verdade, todo, en sí. todo. Estaba todo cheo, non, as caravanas eran infinitas, non se lle veía o fin, foi moi, moi, moi grande. Bueno, iso tamén fai que tanto os veciños da vila como propietarios de locais, sobre todo de hostelería e restauración, pois estén contentos, porque ao fin e ao cabo é beneficio para todos. Tamén nos axuden no que poidan, na medida do posible. A maior parte dos locais de aquí de Combarro son colaboradores e incluso patrocinadores do festival. Sempre o que necesitemos, sempre están dispostos a botarnos unha man. E ademais que, bueno, o que é o Armadiña, non? Alén pois de toda esa repercusión que ten a nivel da vila, bueno, de todas as actividades culturais que fai tamén algo polo que destaca, non? É que tamén, como digo, falaremos logo da programación deste ano, é a aposta, non? Pola música en galego, pola música de aquí, que é algo que se leva, quero dicir, este ano a programación é 100% galego, pero quero dicir, é algo que se leva facendo dende o principio, non é algo recente, non? Digamos que é unha das marcas, non, do que é a asociación. Sí, eso creo que vamos, desde o principio podemos dicir que sempre apostamos pola música en galego, ao final era a base de cando naceu isto, en 2010, decir un rock en galego, queremos un festival de rock en galego. Entón, a ver, sempre imos a meter algunha banda de fora, algún ano, sempre se introduciu tamén. Tamén creo que, bueno, isto xa a nivel personal, eu creo que tamén traer estas bandas que mellor son máis coñecidas, tamén ves o festi, ves esa banda, pero despois tamén ves as outras que son en galego e ao final quedas con elas e ao final gustan e despois a xente tamén as busca e demais. Entón, eu creo que aí esas apostas por algunha banda de fora nunca van a ser para nós os principales, as bandas de fora, pero facer esa aposta por esas músicas de fora e intentar tamén así impulsar máis a música en galego, eu creo que é un punto clave aí. Sí. Claro, que aínda que haxa grupos de fora, pero hai unha presencia importante, digamos, e grupos aquí, e claro, si pois igual grazas a ese grupo de fora van 5.000 persoas, que esas 5.000 poden ver os outros, non? É outro xeito tamén de darlle visibilidade e de darlles un empurrón, non? E incluso tamén eso, pois os grupos igual que están comezando, non? Ou esos pequenos grupos que comezan e que levan moi pouco tempo que lles ven tamén, pois, maravillosamente, non? Sí, é tanto. E logo tamén algo aí, digamos, aparte do que é o percorrido, non, destes anos, a mí sí que me interesa un pouco, pois, xa o que foi o ano pasado, que decidistes que cando todo o mundo, pois claro, a xente eu, pois, vía, non? A xente pois xa chega o mes de maio, fai unha, ou antes incluso, unha previsión de asistir a festivais tal, o Armadiña era un máis o que se tiña en mente, de golpe, anunciades eso, que non vai haber unha edición o ano pasado, un pouco, cales foron quero dicir, os motivos que vos levou a iso? Sí, bueno, mucho comentario porque eu estaba aí na comisión, era a coordinadora ese ano do festival no 2022, Sara aínda empezou este ano na organización. Bueno, foi un cúmulo de cousas. Eu estaba coordinando o festival con outra compañeira no 2022 e, bueno, isto cada ano, ao ser unha asociación, cada ano vamos rotando, nova xente chega, outros collen a coordinación do festival e demais. E, bueno, e a miña compañeira máis eu chegamos a un límite ese ano de nós non podemos compaxinar ahora mesmo o noso traballo pois co festival. Porque cada un aquí ten un traballo diferente. Nós nos dedicamos a isto. Somos voluntarios, entón foi un momento en que nós non podíamos, había unha cousa de certo baixón que necesitamos como repoñer todos en xeral, eu creo, na asociación. Ademais, como que precisábamos un pouco de repoñer un pouco as pilas, non sei, estábamos así un pouco de baixona. Entón, entre iso, que ninguén máis, pois, dos socios, ninguén máis se animou a levar a coordinar o festival, entón, houbo que parar. Houbo que decir, pois, ata aquí. Tamén isto iba na nosa saúde mental, que tamén é moi complicado. É moi complicado levar a túa saúde mental, o traballo e a asociación todo xunto é difícil. Entón, ese de 2022 para 2023 foi un colapso que dixemos: hai que parar. Por nós, por a nosa saúde, por todo. Por todo un pouco. Tendo en conta tamén que sí que é verdade, o único ano que se parou foi no 2023, pero nos anos de pandemia. Cambiamos de formato, pero non paramos. Entón iso eu creo que tamén fixo media un pouco, e falo polo resto de socios, eu non estaba na comisión ese ano. Pero estaba xa de voluntaria. Pero si, estaba xa de voluntaria, xa levaba uns aniños. Si que a pandemia fixo mella. Eu penso que un pouco todos precisábamos resetear e dicir: "Pois volvemos con forza", antes que facer unha cousa pois coa que non quedemos contentos ou que non nos guste a nós e que Claro, que na pandemia dixemos como: "Veña, hai que seguir un pouco, hai que darlle un pouco de vidilla a isto, a xente está na casa, hai que polo menos intentar que tal". E iso tamén agotounos moito. Claro. Pero digamos que tiñades en mente que era un parón temporal, non? Quero dicir, sempre sabíades que iba a volver o Armadiña, non? Nunca se sabía, eh? Era tamén unha cousa de, claro, imagínate que chega agora esta edición e ninguén se anima tampouco a tirar disto, porque nos agora somos na comisión 10, 11 persoas, máis ou menos, na comisión organizadora solo. Entón, nos as dúas solas, por exemplo, non podíamos levar todo isto. Entón, imagínate, se os socios non se animan, complicado. Estaría complicado. Estaba un pouco así, a ver, dicíamos: "Bueno, mellor con este parón, tamén a xente vai collendo forzas, bota de menos o festival, os propios veciños, os propios socios, e así, logo no 2024", e funcionou, oye, que a xente colleu e dixo: "Ah, nos falta el festi". Entón, claro. E como foi un pouco así, quero dicir, cando anunciaste ese tema, como foi un pouco, digamos, a percepción da xente do arredor, todo iso, como foron eses primeiros días? Creo que xa o viñan xa palpando un pouco. Íbase notando no ambiente, ademais de que, bueno, nós sempre nos poñemos en contacto, bueno, eu falo que antes estaba eu na directiva, vaya, ahora xa non estou, pero neses momentos sempre estábamos en contacto con socios e decíamos: "Bueno, hai que organizar tal, hai que intentar facer a comisión para o festi", pero a cousa non tiraba, entonces eles xa o vían tamén. Para a xente que ao mellor non o sabía, non estaba aí máis tal, sí que foi como: "E agora que?". Isto non nos esperábamos, hai moita xente que non o esperaba. Sí. Había xente que dicía: "Ostras, pues non veíamos nosotros que isto que fosedes a parar ahora". E algunha xente dicía: "Se parades agora xa non volvedes". Tamén era así. Pero bueno, ao final, mira. Sí, ao final volveuse e enlazando con iso volveuse, pero claro, hai cambio de datas, hai, bueno, hai bastantes transformacións, non? Entón, un pouco eso, porque sei que eu aparte ao longo deste mes e pico que cando iba publicando cousas, algunha xente contestaba, mandaba por privado: "Ostra, pero como Armadiña en xullo e tal?". Claro, eu sempre decía: "Bueno, falade con esta xente porque non vou ser eu o que fale por eles", non? Pero quero dicir, un pouco a que se deu esta mudanza, estas transformacións, non? Bueno, o cambio de datas foi un pouco porque, bueno, hubo un recente cambio de goberno no Concello. Nós antes estábamos ligados á Festa do Mar, que era a finales do mes de agosto, entón facíanse esos días de Armadiña, despois xa comezaba a Festa do Mar, pero, bueno, este ano non pudo ser. Desligámonos. Desligáronnos. Desligáronnos, invitáronnos un pouco, non? Suxiron. Sí, eles buscaban outro formato desta Festa do Mar. Tiñan outro concepto preparado para facer a Festa do Mar deste ano, xa o ano pasado. Tamén eu creo que aproveitando o noso parón, o ano pasado cambiaron o concepto esta festa, este ano dixeron: "Xa temos un pouco, non, organizado un pouco a nosa idea da Festa do Mar e, bueno, é mellor cambiar as datas e desligar o festival da Festa do Mar", non? Entón, bueno, foron as datas que vimos que eran un pouco máis axeitadas, porque, bueno, é que sempre vas a coincidir, é verdade que en verán en Galicia hai moitas festas, festivais, un pouco de todo, entón buscamos a data menos complicada posible. Sí. Sobre todo non coincidir con cousas de aquí, porque ao final a mediados de agosto está a Semana Cultural, e que temos mil cousas aquí na vila, entón, en Poio, vale, vaya. Sí. Imagino. No, dalle, dalle. No, un pouco por non pisar tampouco outras festividades. Sí. E claro, eu imagino que todo isto tamén afectou, pois non, entendo, a nivel económico. Quero dicir, a hora de poder invertir, non, en grupos, bueno, todo o que leva o Armadiña, non? Claro, un pouco o cambio de formato do festival deste ano ven un pouco moito por aí. Un pouco moito. Porque, bueno, xa hai algunha subvención a que non podemos optar, algunhas polo simple feito de ser un festival de balde, outra concretamente polo feito de parar o ano pasado, nesa xa non podemos optar a ela. Despois tamén un dos patrocinios principais reduciuse a menos da metade e claro, o orzamento era moi moi axustado, era imposible facer un formato como ata agora. Entonces, bueno, entre non facelo e reducir o formato, pois obviamente era mellor reducir o formato, ajustarse un pouco ao orzamento co que contábamos, e por iso decidimos facer así un pouquiño máis pequeno o venres, como de apertura, máis toma de contacto, e algo un pouquiño máis grande dentro das posibilidades o sábado. Perdón, que se me ven á cabeza que as datas tamén, a Armadiña empezou nestas datas, tamén é dito. Despois cambiouse cando entramos coa Festa do Mar, cambiouse a agosto, pero inicialmente eran estas datas. A verdade. Sí. E tamén, bueno, quero dicir, este ano tedes aí un cartel que grupo 100% en galego e tal, que imagino que entendo que a hora de elaboralo, pois, podíades facelo todo 100% galego ou porque entendo que era máis adecuado, non, para as posibilidades, pois que igual traer un grupo grande de fora e outros máis pequenos, quero dicir, entendo que é a mellor solución que se lle puido dar, non? Sí, eu creo que sí, que ao final tamén agora a música en galego eu creo que está collendo un montón de forza, muitísima forza, eu noto. Entón tamén este ano dixemos que queremos máis contacto coa xente, queremos, por eso que decía Sara do venres, que vai ser un pouco diferente, con máis contacto coa xente de máis. Queremos tamén iso, quedarnos co de aquí e facer un festi grande coas bandas aquí. Sí. E tedes, bueno, claro, logo aí dentro das bandas, Scarnival, que non sei se é o seu último concerto, non? Tíos que te creo que é unha banda xa consolidada, Loita Amada, que é un grupo pois que está comezando agora, ou sexa, é moi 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 diverso, non, no que tocades. Sí, ao final son grupos tamén que a maioría pasaron por aquí. Quixemos tamén pensar un pouco niso, en grupos que ao final xa estivesen, ou xente que xa estivese aquí, que ao final ir recollendo un poquiño deso de cada edición do festival, ir recollendo algunha cousiña, algunha banda, por exemplo. Un pouco xa que volvíamos despois de facer un parón, dicir, bueno, pois vamos como a reencontrarnos co noso público, coas nosas bandas, e, bueno, un pouco por iso decidimos escoller bandas que xa estiveran en outras edicións, por dicir, pois vamos facer unha edición como de reencontros, máis cercana, máis preto da xente, que xa son como da casa, e a verdade é que foi tamén un pouco por iso. Sí, é que de feito, iso, aunque é Loita Amada, pois Jasper xa estivo aquí como nao, Scarlett xa estivo, a Quinquillada xa estivo na última edición, a maioría xa estiveron, menos os que son o do venres, máis as sesións vermú, o sábado de noite totalmente reencontro para nós. Tamén queríamos darlle ese sentido así, non penses que é tamén feito a voleo que cuadrou así, todo pensado, que non coincide. Pero vaya, que iso, que eu creo, además creemos que quedou un cartel moi bo co que tiñamos. Co que podíamos dar, creemos que quedou un cartelazo. ¿No? E ademais que non tedes só os concertos de noite, o sábado noite, quero dicir, o domingo tamén hai cousas, non? Polo día tamén. Hai a sesión vermú de domingo, tamén hai a sesión vermú de sábado, despois facemos tamén para os rapaces, este ano apostamos por un espectáculo de maxia e tamén temos un taller. E temos varios pasarrúas tamén. E, bueno, facemos algo máis aparte dos concertos. Domingo pola tarde xa non moita cousa, un pouquiño xa de peche coa sesión vermú, pero sí que sábado todo o día son actividades constantes, vamos facer tamén un pasarrúas pola acampada. Sí, que se lía moito. Sí. Sí, o concurso de balcóns tamén. Tamén. Que eso vai ser os 3 días. Eso xa, sobre todo pa xente da vila, que gústanos que decoren tamén toda a vila, os seus balcóns e demais, e que quede algo. Sempre, bueno, é o concurso de decoración labrego mariñeira, é un toque para tamén ese toque de mar que temos aquí. Ao final a xente de aquí vive sobre todo do mar ou da terra, do labrego, entón sempre intentamos que quede esa esencia aí gravada. E logo tamén, un pouco eso, como está sendo acollida, pois eso, pois, das propias bandas, non? Que regresan, acollir tamén un pouco a nivel social, non? Da programación, quero dicir, como estades? Hai feedback, como estades percibindo todo iso? Sí, eu creo que estamos recibindo bastante ben. De feito, por exemplo, aí Maneiro, Javier Maneiro, está nos apoiando un montón, sempre nos fala, ademais. Dándonos ánimos, Jasper tamén, e que todos, a verdad que Ses tamén nos falou aí atrás, todos están dándonos moitísimos ánimos, dicíndolo que nos podemos con isto e máis, porque a verdad que están sendo é un ano complicado e creo que a nos gusta nos transmitir como estamos pasando, como están sendo as cousas, e todo, deixar as cousas claras. Entón, creemos que o estamos transmitindo bastante ben e que a xente está dándose conta do que costou facer o festival este ano e os artistas, a verdad que super agradables, de feito. Moito ombreira este ano, a verdade que sí, portáronse moi ben, o que precisemos, a verdade é que moi ben. Moi Sí, a verdad que comentámoslle a todas as bandas cos que veñan ao festival, comentámoslle o problema que tiñamos e demais, a reducción do patrocinio. Nos antes tiñamos co Concello un patrocinio moi grande, o cal agora non temos, agora simplemente imos a unha concurrencia competitiva coas demais actividades que se fan en Poio durante todo o ano, entón iso foi un cambio terrible. Foi un cuarto, menos dun cuarto do que recibíamos antes e o que recibimos agora. A cuarta parte, perdón. Menos da cuarta parte, entón houbo que dicir: "Temos un problemiña e queremos continuar, necesitamos este ano un impulso". E todas as bandas adiante con iso, a verdade. E como está sendo tamén, por exemplo, a acollida, non? Porque a respecto do crowdfunding, porque lanzastes un crowdfunding que entendo que tamén pois para poder complementar, non, esa axuda ao festival, non? Un poquiño eso, como respecto aos obxectivos que vos marcastes, non? Como está a ser acollida? A verdade é que moi ben. Acabamos, bueno, agora mesmo penso Está que 2.700, casi 2.800. Sí. Mañá deixa. Sí, mañá remata. Mañá remata a campaña do crowdfunding. E a verdade é que moi ben. Moitos mecenas con moitas aportacións e nos de verdade que estamos moi moi agradecidos de ver pois que tamén sobre todo que a xente nos apoia e está aí para nós tamén. Sorprendente, a verdad. Sí, dalle, dalle, que te estaba interrumpindo. Nada, que a verdad que nos sorprendeu, que foi. Estábamos por un momento, pensábamos que non chegábamos, a verdad, pero houbo aportacións importantes de xente que quedamos alucinando, a verdad, que non podemos dicir, pero moi forte. Entón, foi ata, digo, che que unha compañeira chorou e todo, pero. Ostras, de verdade non contabades con que se iba a quedar, porque eu a verdade é que tiña claro, por exemplo. Dubidábamos, eh? Era ao principio iba a cousa lenta, tampouco era o primeiro ano que o facíamos, entón non sabíamos como tirar aí moito, estábamos constándonos un pouco, pero despois xa vimos que iba collendo forma, e despois coa donación final viunos unha donación de repente grandísima, que flipamos, dunha persoa, de feito falamos en plan: "Mira, non te confundiste, non cero, nin nada diso", pero, e aí foi cando dixemos: "Buah, xa está isto, está feito", pero, buah, non o creíamos, non o creíamos. Que guai, que guai. E tamén un pouco, pois, entrando na parte final, non? Bueno, tamén dicille a xente que se quere ver a programación toda, que entre nas vosas redes sociais, pode vela tamén na de Orgullo Galego, non? Pero a xente que non se está a escoitar, pois, que lle diríades, eso, pois porque este fin de semana teñen que ir ao Armadiña, quen teña outros plans es facelos, ir ao Armadiña, eso, porque Que lle diríades? Animadeos, digamos, para poder ir. Bueno, principalmente porque de balde, dos poucos que quedan festivais de balde. Tamén porque é un festival nos creemos que é familiar, temos actividades para os máis pequenos e tamén para os máis maiores. Faise nun entorno que, bueno, penso que para nós e tamén para todos é privilexiado, a vila de Combarro, conxunto histórico-artístico dende fai máis de 50 anos. E, bueno, a acampada, aparte de ser tamén de balde, tamén nos parece que se fai nunha zona moi bonita tamén, e moi tranquila, na que podes estar a gusto, ben cos teus amigos, coa túa familia, cos teus nenos, con quen ou ti só incluso, se queres vir só ao festival, seguro que fas amigos aquí 100%. Sí, eu creo que non se pode pedir máis. Pois Eu sí, pois sí. un por iso. E tamén quen vai a da acampada pode aproveitar para ir á praia, que tamén tedes aí praia, o sea, hai Praias agora hai por aquí. Por eso ahora que e logo tamén é un pouco, eu non sei, claro, esta é unha pregunta de, imagino que agora vos estades centradas nesta edición, non? Pero quero dicir, non sei se tedes un pouco de expectativas e futuro, se xa andades dándolle a cabeza, ou primeiro é facer isto e logo xa se verá. Sí, eu creo que é máis iso. Tipo, primeiro rematar isto, logo xa veremos, porque non sabemos. A ver, ao final a comisión desfaise. Nada máis rematar o festi, bueno, é xustificar todas as urgencias, bla, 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 pagar todo o que sexa, e todo iso, a comisión desfaise. E logo para a seguinte edición faise unha comisión nova. Entón, non sabemos que pode pasar aí nunca. Sempre está no aire, pero bueno, sempre pensamos que hai xente que ten ganas de seguir co festi e que quere aportar, pero bueno, nós non sabemos. Eu, por exemplo, no meu caso, eu non sei aínda se vou seguir ou non. Non sei Sara, pero bueno, Eu de é que nunca momento se sabe. tampouco. En principio gustaríame, Oye, sí, gustaríame quedar, é un sí. pero bueno, nunca se sabe. É que nunca O se sabe que como pode van xurdir por aí, sí. as nosas vidas, é que é todo moi complicado. Claro. Vaya a seguir, eh? Eu levo, Sí, é que moitos anos. eu non sei se levo 7, bueno, teño 27, pois 7 mínimo levo. Entón xa é moito tute, é moita Xa. Ademais que ao final gústanos, eh? Se non, non estaríamos aquí. Xa, pero é moito traballo. Mola moito o grupo que facemos, estar cos voluntarios, a cea de despois, que sempre facemos unha cea cos voluntarios todos xuntos e demais, está super guai. Pero é iso, é moito traballo que ao final temos que compaxinar coas nosas vidas e, bueno, hai que ver de cada ano. De ano en ano imos vendo É un se pouco seguinte facemos. unha sorpresa, cerramos un sorpresa, festi e un pouco unha sorpresa se De, bueno, pois a comisión que se vai abrir para o seguinte, e quen vai quedar, quen non. Sí. Pois nada, eu o que dicía antes, animar a xente que nos está a escoitar a asistir, porque hai moitísimas actividades moi diversas, como digo, eso, pois todos os grupos, actividades, podedes velas nas redes sociais o Festival Armadiña Rock, e nada máis, pola miña parte, pois, bueno, eso, animar a todo o mundo a asistir e tamén, bueno, parabenizarvos polo traballo e por ese regreso, non?, que tanta xente queríamos, e xa digo, eso, parabenizarvos polo traballo porque, claro, eu entendo que moitas veces pois só ves o que se fai o mismo día, non?, que o día dos concertos, pero hai un traballo detrás moi grande e que ademais cando non é o teu traballo principal organizar iso é moi complexo e, polo tanto, ten doble mérito porque que isto non é unha crítica ni nada, non?, pero é dos poucos festivais, digamos, que quedan máis xeito, digamos, popular, non?, que feito dende abaixo, non? E é moi complexo soster algo así, por eso ten doble mérito, non? Sí, nos chamámoslle festival artesán. Sí. Moi artesán. Pois sí. E nada máis, deixarvos xa, porque, bueno, querer cenar seguro, que xa pasan das 9:30, e nada, como digo, eso. Presentación. Mañá temos a presentación pola mañá do fest. Tes a presentación mañá. A prensa e as institucións, sí. Pois nada, eso, darvos as grazas, as grazas a xente que está tamén en directo, non? E xa digo, verémonos a fin de semana seguro por alí e ogallá saia todo moi ben. Moitas grazas. Moitas grazas. Graciñas. Graciñas. Chao, chao. Chao, chao, chao. Bueno, como dicía, animarvos eso, pois a asistir o sábado, porque ademais de que a programación está moi ben, eu creo que tamén ten ese doble valor, non, de poder apoiar un festival 100% en galego, popular, é feito dende abaixo, non? Eu creo que é moi importante, porque eu penso que estes festivais teñen moito máis valor, sen querer quitarlle a outros, non? Que os festivais que, bueno, pois xa teñen un matiz, un cariz comercial moito máis grande, non? Nada máis, deixámoslo aquí, esta é a última conversa que faremos neste mes, pero é probable que no mes de agosto fagamos algunha, posiblemente centrada na figura de Moncho Reboiras. Para quen entrou tarde, dicir que mañá xa estará subida nas nosas plataformas iVoox, Spotify e YouTube. E nada máis, ata aquí, tede moi boa noite e seguide as nosas redes sociais, que estes días vai vir moito contido centrado no Día da Patria Galega. Chao.